que no rural tamén se poida gozar de posibilidades para a conciliación familiar. Con esa idea, a Xunta vén de poñer en marcha un proxecto que pretende que as persoas dependentes con máis de 60 anos gocen dun segundo fogar onde sexan ben atendidas durante unhas horas o día. Xa están concedidas 30 casas do maior en outros tantos municipios galegos de menos de 5.000 habitantes. É imprescindible ter recursos para conciliar. Temos un rural activo onde cada vez xorden máis proxectos dos emprendedores e efectivamente levamos 3 anos cada ano incrementándose sobre o anterior onde a xente presenta proxectos agrarios, proxectos gandeiros, proxectos lácteos, proxectos en definitiva que crean emprego e que supón investimento. E tamén temos un rural que coida de si mesmo e a xente nova está disposta a devolverlle os seus avós ou os seus pais todo o que merecen. O presidente da Xunta e a conselleira de Política Social, Fabiola García, quixeron ter un recoñecemento cos impulsores destas casas e cos alcaldes e alcaldesas dos concellos onde se asentan, cun acto celebrado na Cidade da Cultura. Ali coñecemos a Melanie, a supervisora da vivenda para maiores do municipio ourensán de Punxín. Xa non máis ben por un posto de empleo, xa que eu formo parte da axuda a domicilio do Concello de Punxín, sino porque realmente é algo necesario para os nosos maiores, que ves que pouco a pouco nos povos se acaba todo, e realmente sí que é certo que ves que no momento no que se teñen que desprender do que foi a súa terra e o seu hábitat, por decir así, se acaban por completo. Entón, bueno, por tirar un pouco a que poidan axudar a facerse dependentes dentro do que é o seu povo rural. A idea da Xunta é que para 2020 a comunidade conte con 76 casas niño para os máis pequenos e con 60 casas do maior.